A Asociación Autismo Bata traballa para apoiar as familias dos seus usuarios nestes momentos de incerteza. A clave, aseguran, manter a tranquilidade. As propias persoas de referencia, as familias que están con esas persoas, deben de estar tranquilas. Quero dicir, transmitir certa tranquilidade, na casa ter, lóxicamente, os espacios persoais ben separados, no sentido de que teñan os seus obxetos, as súas rutinas na casa, pois lóxicamente se manteñan, e estar atentos ás sinais que eles tamén nos digan, sobre todo cando se encontran un poquinho mal ou cando cambia algún comportamento que non é normal, que lóxicamente pode dar pistas de que o mellor tengo algún malestar e estar atentos tamén a iso é importante, non? O traballo de colectivos como Bata a través de Autismo España foi fundamental tras a declaración do estado de alarma. O Real Decreto do 14 de marzo non contemplaba as necesidades específicas das persoas con trastorno autista, que se viron afectadas tamén pola prohibición de saír á rúa. Dende as entidades, desde Autismo España, dende o CERMI, quero dicir, todas as institucións, digamos, políticas, en este caso sociais, tamén intentaron facer ese aluvión, facer chegar ao goberno a través de todas as instancias que se podían, pois, lóxicamente, eso, a necesidade das persoas que mellor necesitan salir un determinado momento ao día. O 20 de marzo o BOE publicou unha instrucción do Ministerio de Sanidade que autorizaba a estas persoas a saír á rúa acompañados. Se teñen esos documentos, tanto se xa DNI, ou certificado de minusvalía, ou grado de dependencia, quero dicir, algún certificado que valide a persoa como que ten algunha discapacidade, a súa propia identificación, en principio con eso sería suficiente. Cuberta a parte oficial, moitos familiares de persoas con autismo denunciaron que os increpaban cando os vían na rúa. Por iso puxéronse en marcha campañas que suxerían que foran identificadas cun lazo azul, opción que dende Bata rexeitan. Entendemos que ningunha persoa ten que identificarse con ningún tipo de símbolo, lóxicamente porque tampouco as persoas que van ao supermercado ou traballan no supermercado ou nunha farmacia levan un distintivo diferente. Respetamos, lóxicamente, os dereitos de cada persoa individual ou de cada familia para poder entender, bueno, pois, que necesitan ese apoio, pois, para facerse o mellor máis visible, que a xente non os increpe, pero nos a nivel, lóxicamente, organizativo non estamos de acordo con ese movimento. Nas redes sociais e na súa páxina web, Bata ofrece todo tipo de contidos e aplicacións para que sirvan como ferramentas ás familias para xestionar o tempo libre e levar mellor o confinamento. Tamén filtran e recompilan a información que lles poida afectar. Trata de vincular as áreas de educación e de emprego as fortalezas que cada persoa ten. Entón, o que tratan é de que cada persoa colle un utensilio no que se sinte, digamos, cunha fortaleza, cunha capacidade, para poder, un utensilio relacionado neste caso con emprego, con educación, para tratar de, lóxicamente, reivindicar ese valor das persoas e o dereito que teñen para poder traballar e poder educarse, poder aprender, non?